esta graduación de cuarto da ESO. Nada, benvidos a todos, que vides guapísimos. Nada, de parte de todo o equipo social, pois, noraboa, e que xa sabedes que podedes contar co real como se fora a vosa casa. Un placer tervos con nos. Ahora, con tanta xente, esquecime da mitad das cousas que tiña que decir, pero para non enrollarme, chamo agora a Adriana e a Candela, que van a seguir aquí, vale? Todos guapísimos. Una foto bonita que es mi hija. Boas tardes a todos e a todos. Como xa dixenedes, é un placer compartir con vos este acto de graduación. Para comenzar esta maravillosa velada, imos proxectar o noso vídeo de fin de curso, no que estivemos moito tempo traballando e con que levamos algún que outro quebradeiro de cabeza. Esperamos que vos guste e que sentades tanto como sentimos nós.
Most of my boys are with me, some are still out seeking glory. Felicitados. Despedimos os compañeros e compañeras, pero nós non rematamos os vídeos. Agora traemos unha sorpresa que de seguro vos vai emocionar. É un vídeo moi significativo para nós. Dedicamos a unha persoa que para moitos de nós foi un referente da nosa vida e sempre formará parte das nosas vidas, da nosa familia. Hai persoas especiais que nos acompañarán sempre a pesar de non estar aquí. Lembraremos dela cada vez que pensemos a nosotros e polo final. Queremos facerlle unha homenaxe a unha gran persoa, que a pesar de que non se atopa xa entre nós, sabemos que sempre nos acompañará. Coñecémola cando éramos moi pequenos e desde o principio xa se converteu na nosa profesora favorita en unha segunda nai. Por iso non podemos marchar do real sen lembrar dela, porque estará sempre viva na nosa memoria. En terceiro de primaria, as nosas titoras e a profesora de inglés elaboraron un proxecto para celebrar o Día da Muller. E, desgraciadamente, 2 anos despois, faleceu unha delas. Eva, ali onde estea, descansa en paz. Comezan as historias como homes enlumados, rematan sempre todas como mulleres que os salvaron da morte do intelecto, insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non quero lembrar. Pouquinho a pouco, imos situando, construindo barricadas no país dos alalás. Nós en corpo e alma, nós mercando calma, nós cousa por cousa sen podernos despistar. Nós alitadoras, nós conquistadoras, activistas da vida cotidiana, e nos que resistimos a séculos de forza, de nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren lembrar. Nos alitadoras,
Esperamos que vos guste e que sempre lembrades. Queridos familiares, profesorado, compañeros e compañeras, hoxe estamos aquí para pechar unha etapa da nosa vida chea de moitos momentos que quedarán en nós para sempre, de moitas emocións, risos, discursos, enfados. Non se pode expresar a agradecidas e agradecidas que estamos de ter compartido esta etapa tan bonita xuntos. Algúnas persoas levan días de infantil, outras desde primaria e outras desde secundaria, pero todas temos unha cousa en común, o que quedará para sempre en nós. A partir de agora pechas unha etapa, pero tamén será outra moi diferente, hecha de novidades. Non vai ser fácil o cambio, porque aquí no CEAR sentimos moi atractivos. Ainda que sabemos que a vida nos vai deparar experiencias maravillosas, temos sentimentos encontrados neste momento, porque algúns iremos nos vendo no noso instituto, pero outros tomarán novos camiños. Neste lugar medramos, aprendimos a ser mellores persoas e coñecemos a xente que nunca íamos esquecer. Como non, imos falar das persoas que nos ensinaron a maioría de cousas que sabemos, en que ás veces acabemos con súa paciencia. Comenzamos con Javi e cos seus que ben que estáis todos sentados. Seguimos con Xavi, cos seus chascadillos e as súas palmadas, que grazas a ela aprendín a facer xestos e entrenar neste discurso. A Verónica, que aínda que nos bebe moito, temos un gran cariño. Además, xa nos vai avisando de que se nos ven no bacharelato. Tamén está Víctor, que cos seus tacos e bromas escarallábamos a risa nas súas clases. A Cristina e Alberto, queremos dicir que as mates non cuideran con nós neste curso. Ou sí. Igual que a física e química con Isabel, que as notas eran un código final. Por outro lado, está os seus traballos na área de tecnoloxía. Ás veces, alguna merenda caída. Que ben o pasábamos. We hablar English very good, grazas a nosa teacher Irene. Tamén tivemos a Xosé, os seus 20 minutos repasando a lista da clase. E Luisa, que en la que non este presente, queremos decir o agradecidos e agradecidas que estamos por o seu cariño desde pequenos. Non nos podemos esquecer de Monse, e o seu taconeo por París adiante. Queremos que vai ser o máis icónico do teatro. Grazas a ela, a Nieves a Chave visitamos París, e foi unha experiencia que nunca esqueceremos. Alindémonos moito máis. Por suposto, temos que agradecerle a Julio as súas explicacións das guerras, que era como se vivise na súa propia pele, e que fixo un traballo maravilloso de usarlos como tutor. Queremos dar grazas tamén ao noso profesorado que nos acompañou nesta etapa, e con este agradecemento o discurso desta clase finiquitado. Hai que lembrar que por culpa da COVID perdemos a exclusión de Madrid, algo que nunca íamos superar. En el que estuvimos reclamando exclusións, todo eso non foi posible ata este curso que nos sacaron do teatro. Non nos podemos ir de aquí sin agradecerles tamén ás nosas familias o seu apoio. Estiveron nas boas e nas malas. A eso non foi tan difícil, pero un pouco sí que custou, e estiveron aí para animarnos. Estamos moi felices de rematar esta etapa, pero tamén moi tristes porque isto acaba. Esperamos que, ainda que os nosos camiños se separen, non nos convirtamos en desconhecidos, porque de aquí levamos grandes amizades. Agora sí que chegou o momento de despedirnos do FEAR. A partir de hoxe será un momento de recordo que formará parte das nosas vidas. O FEAR quedará para sempre nos nosos corazóns, e unha parte de nós tamén quedará no FEAR. Non lle dixo que terminou, sempre o que sucedió. Oxalá podésemos quedar outro niño máis, pero sen dúbida merecemos o noso premio por tantos anos de estudo. Así que, allá te entrega dos novos diplomas. Merecidos diplomas.
Saquen las manos de los bolsillos y levanten los brazos. Queremos ver los brazos bien alto. Más alto. Así, así. Muy bien. A continuación hay que comprobar cómo suenan esas palmas. Más fuerte. Más fuerte. Así. Muy bien. Por último, tenemos que oír ruido. Mucho ruido. Perfecto. Han pasado el control.